Reflexión random de pacotilla sobre o autoetnocidio galego. Onte vin un reel onde o Jesús Maestro falaba de que, según ele é un filósofo e estudioso aí do Quijote, vale? E dicía que Cervantes, según el, é galego, que non o podemos saber, e atribuía o seu humor á retranca, non? E di, non é o humor de Quevedo, non, di, é un humor retranqueiro. E por iso el decía galego. Está sendo o Carballo Interplay. Abro as redes e onte estivo Samantha Hudson e María Barrier con bimboficadas. E vexo que se atribúe que foi algo moi retranqueiro, non? Que foi, fan como o podcast, o mesmo que fan no podcast en directo, e di retranca a tope. A retranca é esta nosa cousa, non? Tan galega. Que, por certo, eu hai non moitos anos, falando cunha persoa de sós clásicas, dicía que ten toda a lóxica pola maior proximidade da lingua ao latín, onde tamén se atopa esa retranca, pero non me quería liar. E quedei pensando nisto que falei da TVG traendo a Carmen Lomana, e xa o vin. Traen a Carmen Lomana, póñenlle un mandilón de cadros e danlle un sacho, que isto vino eu, unha vez un reel disto, collo algo de fora e, neste caso, caracterizo visualmente do galego. E a outra versión, que ven de círculos galeguistas, atribúolle a algo de fora algo que é noso. A retranca. Coloco aí e é o mesmo movimento. É exactamente o mesmo movimento que podemos analizar un pouco desde Fanon de autocolonización. Pero aínda me fixo pensar en Karima Oliva. Porque isto é o Carballo Interplay. Redes. E Karima Oliva ten todo o que ela, toda a súa teoría da autocolonización ten que ver coas plataformas digitais e todo isto. É como que, fíxoseme así. Daquela recuperei que tiña aquí guardado un artigo escrito por Karima Oliva, que encaixa moito con este que eu digo Carballo Interplay, porque é algo que coñezo ou que me chega máis, non? Porque pasa en Carballo. E di Karima Oliva: muchas veces he escuchado que a la juventud hay que atraerla hablándole de lo que les gusta, en los términos que les gusta. Es como si asumiéramos que lo que le gusta a los jóvenes es universal, esencialmente bueno, quiero decir justo. Lo que pasa es que ese enfoque peca de ingenuidad y encierra un riesgo. Porque en definitiva, ¿qué es lo que le gusta a la juventud y dónde se produce ese modo de subjetivación? Que é o que lle gusta á xente nova? Este marco do Carballo Interplay, porque eu este coñezo o máis. É onde se produce o que lle gusta. Prodúcese na rede. E dame igual a webserie, o podcast. E todo isto hoxe móvese en un tema de globalización. Di Karima Oliva que é mellor para un sistema capitalista que en todo o mundo a xente nova, máis fácil de influir porque están formando a súa identidade no mundo das redes, que é mellor que a todos lles guste o mesmo. E daquela, aí está a trampa. Vamos facer o que lle gusta a xente nova.
Moi ben, vamos falar cos seus códigos, vamos. Pero o que lles gusta é subxetivo. Prodúcese hoxe moito dese contido de rede é un movimento circular onde gústalles o global e producimos neses códigos e nesa linguaxe do que lles gusta. E iso é o que Karima Oliva, que ela explica de outra forma, mellor que a min, supoño, e chama autocolonizámonos. E agora traio a Carmen Lomana e poñolle un mandilón e doulle un sacho e que enxebre todo. Agora traio a Samantha Hudson e atribúolle un tipo de humor que ao mesmo tempo digo, isto é noso, da nosa identidade, pero dá igual, atribúollo ao de fora. E aí hai un caldo de cultivo que en Galicia é totalmente antigaleguista. É o autoetnocidio. Cando Walter Benjamin di a humanidade camiñará cara a súa autodestrucción e fará disto un espectáculo do que vai disfrutar. E eu penso en todo este tema de Galicia e penso este momento de que traemos un espectáculo con valores globais que non é galego, que traémolo de fora e ademais ese espectáculo acolle todos os valores globais, disfrutámolo, atribuímoslle as cousas nosas, moi fanoniano, colocámoslle la galleguidade, colocámoslle unha pandeireta e decimos que, como nos fixo gracia, iso é retranca, e aí temos un espectáculo que representa ese autodestrucción, no caso no noso particular de Galicia, autoetnocidio, onde destruímos a nosa cultura, no nome de proxectala, defendela e investimento en cultura, e desfrutamos dese camiño cara a autodestrucción. Logo, se o traemos só a Galicia, espero que se entenda, ese autoetnocidio. Paréceme fascinante, para mal, pero, como eu non podo facer nada, máis que analizalo, é como, guau, guau, sí. E logo, pois ben, calquera persoa, chamarme random de pacotilla, e ti cala que non és experta, hostia, pero eu vexo totalmente. Cando Karima Oliva fala de Cuba, eu atopo un paralelismo tan grande, non? Entre Cuba e Galicia. É como que todo o que ela di encaixanos tan ben. E nun formato que se redes, que se o digital, que se para a xuventude, que se promoción cultural, que se non sei que. Unha exhibición absoluta de como se destrue a cultura e se disfruta de destruíla, nesta cousa tamén Walter Benjamin, non sei. Estou pa má cabeza.